Ourense será a primeira provincia galega en contar cunha cartografía actualizada e detallada a escala un 5000 para facilitar a xestión do territorio a nivel local, tal e como salientou o delegado territorial da Xunta, Manuel Pardo, nunha reunión que mantivo hoxe con representantes de 50 concellos ourensáns. Co obxectivo de contar cun instrumento básico de información xeográfica e cartográfica que sexa útil non só para a propia administración, Xunta, Deputación, Concellos, senón tamén para empresas e particulares. Estas novas bases topográficas, que se elaborarán a escala de detalle, dan resposta a numerosas competencias autonómicas de xestión e planificación en materia vencellada ao territorio. Como ben sabemos, son esenciais para a planificación, a creación, implantación e seguimento das políticas da Administración autonómica provincial e local. Esta nova ferramenta facilitará aqueles traballos que teñen que ver co planeamento e urbanismo, como a redacción de plans xerais, a concesión de licencias de obras, o control de construcións fora da ordenación ou calquera tipo de medición que sexa necesario acometer sobre o territorio.